Benvidas e benvidos ao diálogo. Hoxe mergullámonos nun dos momentos máis, eu diría, tensos e reveladores da viaxe de Israel polo deserto, o episodio de Masa e Meriba. Temos un pobo enteiro, ao bordo da morte por sede, que se enfrenta ao seu líder, Moisés, e en última instancia, ao seu Deus. Pero esta crise física, en realidade desvela unha crise moito máis profunda, unha crise de fe. Exacto. E esa crise lévanos a unha pregunta que é fundamental. Unha pregunta que percorre toda a tradición bíblica e que, chega ata os nosos días. A fe é unha confianza racional, unha confianza que se construe sobre a memoria sólida das accións pasadas de Deus, ou é algo máis arriscado? Un acto de confianza no presente, unha aposta que hai que facer cada día contra a dúbida que nos é tan inherente. Consonancias no resto das escrituras, eu hoxe vou defender que a fe se fundamenta na evidencia, na fiabilidade que Deus xa demostrou. É, para min, unha resposta lóxica, unha resposta razoable á historia. E eu, pola contra, argumentarei que a fe é, na súa esencia máis profunda, unha superación diaria da sospeita. Unha elección que transcende as probas do pasado e que se enfrenta de cheo á incerteza do presente. Pois mira, para min o que acontece en Masa e Meribá é fundamentalmente un tráxico fracaso da memoria. Non é que o pobo non tivese razóns para crer, é que as esqueceron. E as esqueceron no peor momento posible. A crise da sede non xorde da nada. Xorde apenas unhas semanas ou meses despois do milagre máis espectacular que un poida imaginar. A liberación de Exipto, o paso do Mar Vermello. O Salmo 94, que medita sobre este evento, é incisivo nisto. Deus non nos critica por dubidar sen máis, non. Critícaos por tentalo aínda que viran a miña fazaña. A proba, a grande evidencia, estaba fresca na súa retina. O sexa, a súa incredulidade non nace da falta de datos, senón dunha amnesia provocada polo pánico. E ollo, que isto non é unha idea illada, A propia linguaxe bíblica construye a fe sobre esta idea de solidez. A raíz hebrea da que ven a nosa palabra amén, pois significa ser firme, estable, fiable. Cando se lle chama Deus a nosa roxa, non é só unha metáfora poética. É unha afirmación teolóxica baseada na experiencia. É dicir, ele é o punto fixo, o alicerce sobre o que se pode construir porque xa demostrou ser sólido. E se avanzamos ata o Novo Testamento, Paulo, na carta aos Romanos, ofrece o que para min é o argumento definitivo, a proba irrefutable. A proba de que Deus nos ama é que Cristo morreu por nós cando aínda éramos pecadores. Esta acción, histórica e concreta, elimina cualquiera base razonable para dúbidas sobre as súas intencións. A esperanza que se fundamenta nisto non é un desexo vago, é unha certeza que, como di Paulo, non decepciona. Sí, entendo perfectamente esa construcción. É lóxica, é ordenada e, desde logo, ten moita forza, pero, sinceramente, creo que non lle fai xustiza a profundidade do drama humano que se revela ali no deserto. O problema en Masa e Meriba non é un simple lapso de memoria, é algo moito máis visceral e arraigado. A sospeita. O comentario que analizamos sinala que este mal é orixinal, a semente de todas as nosas desgracias. E o feito de que o pobo dubidase a pesar de ter visto a fazaña do Mar Vermello é precisamente a proba dun meu argumento. A evidencia empírica, por moi espectacular que sella, non é suficiente para erradicar esa sospeita fundamental. O pánico e a angustia da sede non os levaron a esquecer, leváronos a reinterpretar. A reinterpretar? Sí, puxéronlle a Leus un proceso de intención. Acusárono de telos liberado cunha xenda oculta, traelos ao deserto para matalos de sede. A súa dúbida non era sobre o poder de Deus, iso xa o viran, senón sobre a súa bondade. E o mesmo Salmo 94 que mencionas, para min o que subliña a necesidade dunha elección constante, non dun recordo estático. O seu clamor é, hoxe, escoitaredes a súa palabra. Ese hoxe é crucial. A fe non é un tesouro do pasado que se garda nunha caixa forte da memoria, non. É unha decisión activa que se toma no presente, fronte á evidencia do momento. Por iso a confianza descríbese bíblicamente con verbos de acción continua. Escoitar, ter o oído aberto.
A experiencia da fe parécese máis a darlle a alguén un cheque en branco cando non entendes os seus camiños, que a chegar a unha conclusión lóxica baseada nunha lista de probas acumuladas. Sí, pero cuando dis cheque en branco, soa a un salto no baleiro, a unha fe cega, e eu non creo que sexa iso o que o texto propón. A reacción do pobo, como suxere a nosa fonte, é psicolóxicamente comprensible, claro. A deshidratación é unha ameaza de morte inminente, pero que sexa comprensible non significa que sexa a actitude correcta. A solución que as escrituras propoñen unha e outra vez para este tipo de crise é precisamente o exercicio da memoria. A actitude da fe non sería dicir non sei que pasa pero confío, senón razoar activamente a partir de evidencia pasada. Deus demostrou que nos quere libres ao sacarnos de Exipto. Esa é a premisa maior. Polo tanto, é ilóxico pensar que agora nos queira mortos. Claro. Debe haber unha solución para esta crise, e el proveerá os medios para atopala. A súa falta non foi unha desconfianza abstracta e innata, senón un fallo moi concreto de lóxica espiritual. Non foron capaces de conectar o punto A, a liberación, co punto B, a crise actual. Si tivesen mantido na mente a escala da intervención divina no Mar Vermello, a falta de auga nunha etapa do camiño non lles tería parecido un obstáculo insuperable, senón unha proba pasaxeira. A memoria non é só recordar un feito, é usalo como ferramenta para interpretar o presente. Estás segura de que é só un fallo de conexión? E se esa conexión lóxica é, pois simplemente imposible de manter cando a túa sospeita fundamental che di que quizáis a liberación pasada foi só o primeiro acto dunha trampa para levarte a esta morte presente. A lóxica non sempre pode combater ese medo existencial. Concordo en que a confianza era a resposta correcta, pero non estou nada convencido de que un simple acto de memoria fose o remedio suficiente. Para min, a crise non crea dúbida. A crise revela, saca á superficie unha corrente subterránea que xa estaba aí. A pregunta que formulan e que é o corazón do episodio é: está o Señor no medio de nós, sí ou non? Sí, é a pregunta central. Exacto. É a cuestión fundamental da existencia crente, en calquera época. O autor do comentario non o di a lixeira cando equipara esta dúbida coa do xardín do Edén. Alí, o problema non era o esquecemento. Adán e Eva tiñan o mandamento ben presente. O problema foi a semente da sospeita que sementou a serpe sobre as intencións últimas de Deus. Realmente quere o voso ben? Ou estávos a privar de algo? Esa é a mesma velenosa sospeita que vemos en Masa e Meribá. Non é un simple lapso cognitivo, é unha desconfianza orixinal que envelena a relación na súa raíz. Pero a resposta de Deus a esa pregunta tan directa, estás connosco, sí ou non, é unha proba igualmente directa, tanxible e inequívoca. A agua que brota da rocha non é unha metáfora nin un sentimento, é a demostración material e observable de que sí, el está no medio deles e sí, cumple as súas promesas. Ese milagre non só lles calma a sede física, está deseñado para calmar a súa dúbida existencial. Restablece a certeza, non a través dunha experiencia subxetiva, senón cunha intervención que responde punto por punto á súa queixa. O evento é tan fundacional que a partir de entón un dos títulos de Deus convértese en a rocha de Israel. A imaxe transcende o lugar físico e pasa a ser un atributo divino, solidificando para sempre esa idea de fiabilidade probada. A agua é a evidencia que debería ter silenciado a súa dúbida e fortalecido a súa memoria para as futuras probas. Nese sentido, a fe construese sobre estes alicerces. Cada milagre é un ladrillo máis nese edificio de confianza. Ya, pero esa idea de fiabilidade demostrada é precisamente o que Xesús parece querer transformar e profundar no seu diálogo coa samaritana. El non ignora o símbolo da auga, senón que o eleva a unha dimensión completamente nova. Cando a muller lle pide auga para non ter que volver ao pozo, el non lle ofrece un milagre externo, como o de Moisés, non golpea unha roxa para darlle unha proba da súa identidade. O que lle ofrece é algo radicalmente distinto, unha fonte de auga que brota para a vida eterna dentro dela. A solución da sede existencial xa non é un milagre externo que demostre a presenza de Deus, senón unha transformación interna que fai que a persoa participe da vida mesma de Deus. A fe, nese contexto, non consiste en recoñecer unha proba externa, senón en abrirse a recibir este don de Deus. A auga xa non é a evidencia da fiabilidade de Deus, convércese na propia vida de Deus dentro do crente. Isto cambia o foco por completo, da necesidade de probas externas á realidade dunha transformación interior.
A fe deixa de ser mirar cara fora para ver o que Deus fai, e pasa a ser abrirse para recibir o que Deus é. Non? Non creo que o Novo Testamento anule o Antigo, senón que o culmina. Esa transformación interior da que falas non flota no aire, está ancorada nunha proba histórica aínda máis sólida que a rocha de Oreb. A carta aos Romanos presenta a morte de Cristo como argumento final, o argumento irrefutable que para min resolve a tensión de Massa e Meribá para sempre. Se a dúbida ali era, está Deus connosco ou contra nós, Paulo responde cunha proba definitiva. Deus entregou o seu fillo por nós cando éramos os seus enemigos. Xa non é unha cuestión de interpretar sinais no deserto. O amor de Deus non é algo que teñamos que inferir de forma indirecta. Foi, como di o texto, derramado nos nosos corazóns polo Espírito Santo. E este derramamento está ligado directamente a un evento obxectivo, a morte e resurrección de Cristo. Polo tanto, a fe ten agora un alicerce inquebrantable, unha rocha definitiva. A pregunta do deserto queda respondida. Dende esta perspectiva, xa non hai espazo intelectual ni moral para a sospeita, porque a proba do amor incondicional de Deus é absoluta. Sí, pero non podemos ignorar o paradoxo que iso implica. O texto que citas di que ese amor e ese espírito se derraman precisamente na cruz. E que é a cruz, senón o momento de aparente fracaso absoluto, de abandono total, do silencio máis atronador de Deus? Crer que nese acto de execución brutal, nese corpo torturado, se revela o amor definitivo de Deus, iso requere un tipo de fe que vai moito máis alá da evidencia empírica ou do razonamento lóxico que defendes. É unha fe que ten que ver o amor non só como un feito histórico, senón no corazón do paradoxo do sufrimento e da morte. É precisamente o que Xesús lle di á samaritana que será a nova adoración, en espírito e verdad. Isto implica unha comprensión que trascende as probas externas, que pode atopar a Deus non a pesar do sufrimento, senón de algún xeito a través del. A certeza da que fala Paulo non elimina a necesidade diaria de escoitar a voz de Deus e confiar nela, especialmente cando a evidencia do mundo, a dor, a inxustiza, o silencio, parece contradicila por completo. A cruz non é unha proba matemática que peche o debate. É unha invitación a un tipo de confianza moito máis profundo, arriscado e, en última instancia, transformador. Ao final, para min, todo se reduce a isto. Os textos, dende o Éxodo ata Paulo, construyen un caso acumulativo e racional da fidelidade de Deus. A fe non se presenta como un salto cego, sino como a resposta lóxica, a resposta coherente a unha serie de actos liberadores e probas de amor que definen a historia. O gran reto para o crente non é, polo tanto, facer un acto de vontade heroico cada mañá contra a dúbida, sino algo máis sinxelo e a vez máis difícil, manter viva a memoria destes feitos fundamentais fronte ás crises do presente. Trátase de apoiarse con todo peso na rocha que xa demostrou repetidamente ser fiable e sólida. E para min, a conclusión é que, aínda que esas accións de Deus son o escenario indispensable onde nace a fe, o verdadeiro campo de batalla é sempre interno. A historia de Massa e Meribá serve como arquetipo dunha sospeita orixinal que a evidencia por sí soa nunca poderá erradicar por completo. Por eso a fe non pode ser unha simple adhesión intelectual a feitos pasados por moi grandiosos que fosen. Ten que ser unha elección diaria e activa de escoitar a súa voz no medio do ruído, de confiar contra toda evidencia, unha apertura constante a recibir ese don de Deus que nos transforma dende dentro, sobre todo naqueles desartos da vida donde as probas externas son ambiguas ou mesmo parecen testemuñar na nosa contra. O episodio de Massa e Meribá, en definitiva, segue a ser un espello extraordinariamente actual. Nel reflíctese a tensión humana universal entre a nosa desesperada necesidade de probas tangibles e o imperativo de confiar cando o camiño se volve incerto. Exacto. E a análise destas pasalles, máis que resolver esa tensión, o que fai é iluminala en toda a súa complexidade. Móstranos como a tradición bíblica, lonxe de ofrecer respostas sinxellas, explora a fondo o que significa creer no medio da dúbida e o sufrimento, un tema que, como suxere o material, merece ser explorado moito máis a fondo.